Coñecimos xa as potencialidades do monte galego e a súa multifuncionalidade no que respecta ao seu aproveitamento económico e produtivo, pero estas non son as únicas funcións do noso bosque, nin os únicos valores dos que podemos gozar. Neste Ponte Verde faremos un percorrido por distintos puntos da nosa xeografía para descubrir un sinfín de beleza, patrimonio e natureza, os que posúe o Monte Galego. Coñeceremos o valor que nos ofrece o bosque e non só para o noso desfrute, senón desde o punto de vista turístico, deportivo e de ocio. As raíñas, por definición do noso bosque, non son outras que as árbores, pero non son todas iguais, e se hai unha amante destas plantas capaz de distinguilas e coñecer todos os seus segredos é Gaspar, investigador da USC, un experto en árbores senlleiras. Unha árbore ou unha formación senlleira é unha árbore que ten unhas características que a diferencian sobre as demás árbores desa especie, non? Ben pode ser por a súa morfoloxía, por os seus datos dendrométricos, ou sea, polas súas medidas de altura ou de diámetro, tamén pode estar vinculado a un feito histórico, como se me ocurre a figueira de Rosalía de Castro, porque sae no poema de Cantares Galegos, pode ser tamén vinculada a un evento máis de tipo máis folclórico, como Carballo do Pelete, que está asociado á Festa da Virxe dos Remedios, 8 de setembro. Digamos que é unha árbore que destaca por algún feito que fai que sea singular. Quedamos con el no entorno natural que rodea o lago Castiñeiras en Marín, e non é casualidade. Gaspar é coautor do libro As árbores do Concello de Marín, que inclúe un apartado no que se describen as especies senlleiras deste concello pontevedrés, e non son poucas. Para un concello, digamos, en toda a contorna do Morrazo non hai ningunha árbore no catálogo galego de árbores senlleiras, algo que por outra banda a mí personalmente me parece injusto, porque hai bons representantes e hai árbores que merecerían estar dentro dese catálogo. Para ser un concello de 24.000 habitantes aproximadamente, que teña 10 exemplares propostos no catálogo, neste caso, as 10 árbores que se propuseron, eu penso que son firmes candidatas a entrar. Digamos que mandamos pouca palla, o que se mandou foi unha selección ben traballada. Aquí no lago de Castiñeiras, que é un espacio de singular valor dentro do concello, se enviaron propostas de tres árbores singulares. Unha delas é a que temos aquí nas miñas costas, que é un bidueiro. Neste caso é unha especie autóctona en Galicia e bastante ben representada, é o Bétula celtibérica, se dice o nome latino. Despois a teu carón temos outro bidueiro, pero neste caso é un bidueiro que habita máis normalmente, atopámoslo no centro de Europa, que é o Bétula péndula, aínda que aquí, ten uns crecementos bastante bons, vamos decir, e logo unha aliñación de tullas que ven dos anos 40, 50, das primeiras repoboacións que se levaron a cabo neste espacio, e dentro desa aliñación atopamos varias árbores que son a tulla máis alta de Galicia, non? No resto do concello de Marín tamén atopamos unha representación tanto de árbores autóctonas como árbores exóticas. Como o ameneiro do río Loira, de largo, o ameneiro máis grande de Galicia, con moito maior diámetro que o ameneiro do Pazo Castelo de Maside, en Ferreira de Pantón, que é o único ameneiro catalogado en Galicia actualmente. Temos un eucaliptus robusta, que podería ser considerado senlleiro mesmo no ámbito australiano. Temos no cementerio da Raña, que é un cementerio bastante antigo no concello, hai dous platiclados, dúas especies de, de forma xenérica, chamarlle tullas, que tamén son árbores, digamos, que poderían ser máis europeas que españolas, non? Digamos que hai poucas representacións en España de árbores de grandes dimensións desa especie. E despois, desde loureiros, algún alfaneiro, temos árbores en ríos, no lago de Castiñeiras, en montes periurbáns, como as pereiras do Monte Jaján, árbores que veñen que naceron espontáneas, e logo temos algunhas que foron cultivadas, como che decía, no cementerio da Raña, ou a maior parte das árbores do parque da Granxa de Briz, perdón.
E por que é importante seguir poñendo en valor estas árbores enlleiras? Para a miña forma de mirar a resposta é ben sinxela, porque é parte do noso patrimonio, non? O que pasa que temos en Galicia e, bueno, en territorios lindantes, temos moi pouca cultura arbórea e moi pouca cultura natural, non? Eu o primeiro, que teño que aprender cada día, porque en outros países isto se leva facendo moitos anos, e porque, se eu digo a Catedral de Santiago, que sería o exemplo máis chamativo, todo o mundo entende que iso é un patrimonio. No, pois moitas das árbores que están catalogadas no Catálogo Galego de Árbores Enlleiras eran moi bellas cando a catedral comezou a facerse. Polo que penso que, se o comentamos deste xeito, porque ao final ten que ser casi comparativo, todos chegamos a entender que eso é patrimonio, no? Que é unha cultura, é parte da nosa tradición. Xunto con Gaspar quedamos con Daniel, é o presidente da Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Santomé de Piñeiro, en Marín, unha das comunidades propietarias dos terreos nos que se asenta este Parque Natural de Coto Redondo e o Lago Castiñeiras, un paraxe único. Isto se empezou en 1927 cun proxecto de repoboación forestal a nivel Estado. No ano 45 se empezou a facer a infraestructura do lago, por o tema da infraestructura viaria que se facía, e entón aproveitouse que é un sitio con moita agua, e se fixo este lago, e ahora mesmo hubo problemas, despois de 30 ou 40 anos sin tocar, había fugas e no verán nos quedábamos prácticamente co lago vacío, non? Entón, a través do Concello de Marín, se involucrou e o Concello con cartos propios fixemos un arranxo do que é o dique do lago, esperamos que nos dé o resultado. As primeiras chuvas encheron o lago e de momento pensa que non hai problemas e esperemos que vaya adiante. E entonces ahora estamos rematando un pouco obras, mellorou algo o tema de balao, se fixeron obras un pouco de mantemento e limpeza, non? Como vimos, un entorno natural de enorme riqueza, pero da que ademais gozan os veciños de Marín, Vilaboa e Moaña, municipios polos que se extende, e tamén numerosos visitantes que veñen descubrilo. O Concello fixo 2 asadoiros para que a xente poda vir a Ser no Brán, tamén foi unha experiencia piloto porque por legislación estaba prohibido a raíz dos incendios de 2006 en Guadalajara e o resultado foi ideal, non? A xente veu a disfrutar, pudo a Ser no monte, eso tamén fixo que viñese moita xente máis ao espacio. Hai unha ruta de BTT que creo que son cerca de 90 kilómetros, ahora hai rutas de senderismo que realizou o Concello e despois dentro do propio entorno pois temos sendeiros para estar paseando e conocendo un pouquiño que é a riqueza que ten o lago. Nos contamos, a Comunidade de Santomé de Piñeiro conta con 531 hectáreas e levamos 10 anos que empezamos a darlle un cambio ao monte, non? Era unha masificación moi alta de eucalipto e entonces, dada a orografía do terreo, o que fixemos foi apoiándonos nunha estrada que divide o que é a Península do Morrazo en 2 partes, hacia as 2 rías. A través desa estrada, paralelo, fixemos unha mancha toda de frondosas, non? É dicir, metemos castaño, bidueiro, cerdeiras. Con que motivo? Unha, que fose unha interfase de separación, que se había lume, houvese un cortafuegos verde natural, que é a frondosa, porque non admite tanto matorral. Entón, o que fixemos foi eso, empezar a distribuir. Temos eucalipto, temos pino e temos frondosa. As proporcións pois están máis ou menos a un 30% de cada especie, e penso que para o futuro vamos a ter un entorno onde se podrá vir a disfrutar do lago Castiñeiras, máis o seu entorno, con un desplazamento de 2-3 kilómetros ou 6 kilómetros, de ver unha naturaleza moi distinta, non? Eu invitaría agora no outono a ver o colorido que hai de cromatismos, non? E pasamos do patrimonio natural ao patrimonio arqueolóxico do monte sen ir moi lonxe. Tamén no Concello de Marín atopamos o Castro da Subidá, no alto da Porteliña. Xoán é o arqueólogo responsable das súas intervencións. Estamos no límite entre as parroquias de San Xurxo de Mogor e San Xulián, en Marín, e estamos realmente nun outeiro que está pois, en riba de Marín, realmente está dominando
o Val de Marín, bueno, dende aquí temos unhas vistas realmente fermosas de todo o val. Do Castro temos unha información de momento escasa, porque si consideramos que pode ter en torno a 30.000 metros cuadrados, todo o que pode ser a superficie desta aldea de Idade do Ferro, o que temos excavado agora mesmo é unha superficie en torno a 250 metros cuadrados, co cual estamos con unha porcentaxe mínima, non? Entón, a información, sabemos que ten unha muralla, probablemente 2 recintos amurallados, que se articula este outeiro para poder habitar nel, que está articulado en distintas terrazas tamén, e en esta zona que está excavada, pues sabemos que como pouco estuvo en uso entre o século IV a.C. hasta o cambio de era, quizáis século I despois de Cristo. Eso o sabemos fundamentalmente polos materiais, os restos de cerámicas e outros materiais que aparecen no transcurso das excavacións. De momento, no Castro da Subida houbo 3 fases de intervención. A primeira foi en 2011 e despois se retomou no 2017 e a máis recente que foi este mesmo ano, no mes de xullo hasta principios de agosto. Se estuvo traballando na primeira intervención, se traballou neste espacio que está ás miñas costas. En realidade era unha zona que fora excavada de antigo, incluso unha pequena excavación onde estamos nos agora do Museo de Pontevedra nos anos 80, e agora, e nese momento estaba bastante alterado. A intervención tiña como objetivo solucionar os problemas de conservación que tiñan as cabanas e ao mesmo tempo poñelas en valor, é dicir, que a xente pudera chegar e visitalas, dotar o espacio de paneis interpretativos con información sobre o que aquí hai. Logo, no 2017-18, se traballou tamén cara ao norte, neste outro sector, nesas zonas onde apareceu unha nova cabana que interpretamos como un celeiro, e aportou tamén nova información sobre o que realmente queremos coñecer, que é como vivía esta xente aquí e en que momento viviron ou durante canto tempo viviron. Xoan ten claro o valor que aporta ao monte unha boa intervención e un bo mantemento destes espazos patrimoniais. Ter nas mellores condicións de conservación posibles os xacementos arqueolóxicos, castros, mámoas, petrolifos. Isto é complexo porque temos afortunadamente un patrimonio riquísimo e Galicia está chea de xacementos e que non están normalmente nas mellores condicións. Entón, aí hai que seguir avanzando. O ideal sería que estivera todo como está aquí, tan limpo, tan desbrozado e acondicionado. Pero despois hai 2 beneficios fundamentais. Hai un beneficio social e cultural que para nós mesmos, para a nosa sociedade, é dicir, o patrimonio xoga aí unha baza importante no ensino e no lecer en xeral noso. A cultura nos fai mellores, máis capaces, nos fai de mente máis aberta, probablemente, de coñecer outras realidades históricas como esta. Pero que, ademais, realmente, sí que ten un uso, digamos, como recurso económico no marco do turismo, e máis en concreto do turismo cultural. E aquí se pode ver moi ben. É verdade que é un xacemento que está moi a man, moi cerca das praias, pero que é moi frecuentado, sobre todo no verán, que cando o Morrazo está cheo de turistas, e despois durante o ano sigue tendo visitantes, ademais de vir con moita frecuencia, por exemplo, centros de ensino e outro tipo de grupos. Dunha área arqueolóxica a outra, imos ata o concello de Pontecaldelas. Alí a comunidade de montes veciñais en Mancomún de Tourón posúe unhas 193 hectáreas, das cales preto de 16 forman parte da área arqueolóxica dos petroglifos de Tourón. Este monte, nel área hai 5 puntos de petroglifos, 5 puntos determinados en los cuales están señalizados, tiene una ruta de 2 kilómetros aproximadamente de recorrido y de vuelta. Tenemos la mitad, unas 125 hectáreas, ahora mismo como ENCE para hacer una explotación de limpieza y evitar evitar os incendios. O recinto arqueolóxico conta con máis de 150.000 metros cadrados que nos permiten visitar 5 estacións con gravados nun roteiro de gran beleza paisaxística. Estes gravados rupestres representan unha gran variedade de motivos, desde as combinacións xeométricas ata as habituais escenas de caza.
Incluso tenemos varios más en los cuales todavía están sin señalizar, pero se conocen dónde están en el lugar, y además Patrimonio los tiene catalogados también. De hecho, cuando haces una actuación de limpieza en la zona, pues tiene que estar un arqueólogo presente para realizar esos trabajos. Paturón, hay que reconocer que ahora mismo se conoce en toda la provincia y en Galicia y parte de España, se conoce gracias al área arqueológica. Entonces eso ya es un punto Paturón que está en los libros, ya está en folletos, en todos los sitios. Y luego pues los visitantes que normalmente vienen todos los fines de semana, e incluso excursiones de colegios y otras zonas que vienen, dan un aviso de que vienen y se les abre el centro de interpretación, se les enseña todo en el sitio lo que hay, cómo están los petrolíferos, y luego hacen un recorrido por todo el camino para enseñárselos. Natureza, patrimonio e auga, como non, un dos grandes valores do noso territorio para a práctica deportiva, para abastecemento. A auga é vida. Unha boa mostra atopamos no concello pontevedrés de Verducido. Aquí, no encoro do Pontillón do Castro, os terreos onde se ubica pertencen á comunidade de montes que preside Marcos. A miñas costas temos o que é o embalse de Pontillón, cando é a joia do concello de Pontevedra. Abastece de auga todo o que é a ría de Pontevedra, desde Bueu hasta Sanxenxo, Grove, e agora con esta ampliación ainda abarcaron máis, non, coa última reforma que fixeron. Tamén temos a sede da Federación Gallega de Piragüismo, vale, aquí realizanse campeonatos a nivel galego, a nivel español, incluso a nivel internacional. Vale, tamén é outro dos valores que temos aquí na parroquia. Ahora mesmo tamén estamos no que é no Monte do Castro, que tamén, digamos, é o mirador da parroquia, é un lugar emblemático, é tamén onde facemos as labores de vixiancia no verán contra o tema de contraincendios, porque desde aquí divisamos o que son todos os paraxes do monte, o que é o valle e todo o monte tamén. Sen dúbida, o que marcou un antes e un despois para esta comunidade foi a instalación da sede da Federación Galega de Piragüismo no Pontillón do Castro. José é o tesoureiro do Club de Verducido. Vinieron los especialistas y dijeron que era el mejor sitio para hacer un campeonato de España. Aquí no había nada, estaba todo esto al aire libre. No. Entonces vinieron los especialistas del Club Piragüismo de Galicia y trajeron unos técnicos aquí y dijeron que era el sitio ideal para hacer una pista olímpica. Entonces se hizo. Cuando se inauguró esto, se hizo un campeonato del mundo, ahora se hacen de España, de gallego, y de niños pequeños, de todo lo cuanto hay, que lleva el piragüismo. El ambiente está muy bien, y para los niños, para que tenemos muchos niños y lo pasan muy bien, se divierten, y tenemos campeones de España, que este año sacamos medallas de campeones de España, y todo eso, en Callá, en todas las cosas que tenemos, es todo perfecto. Sacamos bastantes medallas, por suerte tenemos esa suerte. En 10 años llevamos tantos como otros clubes que llevan mucho más. Antes do que estar as instalacións da Federación Galega, vale, o embalse como agua en sí para alimentaria non se usaba. Eu acórdome de xogar onde ahora mesmo vendes agua, nós xogábamos o fútbol, chegou a haber unha competición española de cross, de correr, chegou a xente a estar tamén xogando golf dentro do que é o valle, non? Desde que se fixo a instalación, pois potenciónse un pouco máis o que é a zona de recreo, o tema do parque forestal, o parque infantil. Tamén hai un locódromo que ahora mesmo está inutilizado, pero bueno, está aí. E logo a actividade deportiva que está xerando a nivel local e tamén provincial, nótase bastante. Pero esta comunidade de Verducido non só saca partido desde o punto de vista sociocultural o encoro. O entorno do Pontillón é un espazo idóneo para poñer en valor o monte. O que o monte está collendo máis unha labor sociocultural, non?
Entón aquí temos moitas peticións de xente de rutas de BBT, hubo unha competición de BBT de 12 horas, hubo campeonato de España de orientación polo monte, hai moita senderismo, vale, moita xente camiñando, tamén a nivel local tense feito algunha carreira popular por estes paraxes, tamén hai, bueno, que son as motos de cross, temos tido algunha petición tamén de coches 4x4 para usar os montes, non? E todo o que sea darlle valor, porque o monte non só vender madeira, limpiar e tal, senón hai que darlle un valor sociocultural que realmente é un pouco que está demandando ahora hoxe en día a sociedade, non? Sobre todo a xente nova. Se hai algo vencellado á natureza e ao monte son os animais, e o primeiro que se nos ven á cabeza, como non, o cabalo. Xavier convertiu a súa paixón por estes animais no seu modo de vida. Elixiu este terreo en Santa Ana, Buchabade, no concello de Ponte Caldelas. Yo empecé en el mundo de la equitación como jinete de competición, y empecé hace unos 10 años pues, a ser profesor de hípica. Y como todo cuando empiezas desde la base, empiezas desde abajo. Empecé en Vigo dando clases en un pony club, me gustó la idea y poquito a poco me he venido acercando un poquito a Pontevedra, pero siempre como profesor, luego como director, y ahora mismo en este último proyecto como dueño, director, al lado de mi pareja, desde hace un año. Llevamos aquí justamente, cumplimos este mes un año. E así naceu este Centro Ecuestre Atlántico. Lo que hacemos aquí principalmente es dar clases de equitación a niños. Tenemos una escuela de equitación enfocada a niños desde los 4 años hasta los 16, es lo que es un pony club. Estos caballos que veis aquí detrás, que ahora mismo están descansando en sus paddocks al aire libre, pues lo utilizamos con niños en nuestras clases. Tenemos 2 pistas, una interior y una exterior, y 2 monitores. En este caso mi pareja y yo nos llevamos el tema de la enseñanza y damos clases de iniciación, nivel avanzado y competición. Pues aparte de la escuela tenemos algunos niños que ya han pasado por su etapa inicial, tienen su propio pony y se dedican a competir tanto a nivel nacional como concursos autonómicos. Tenemos 30.000 metros cuadrados destinados al disfrute de los clientes, ya no solo son las pistas, la cubierta, todo lo que tenemos, sino que tenemos un campo maravilloso y hay padres que, bueno, los niños los dejan hípica, pueden pasar por el monte, hacen senderismo, tenemos algún padre que trae su bicicleta y se va con ella por el campo, y la verdad que esto es bonito, ¿no? Que no solo sea equitación y que estemos integrados tamén en el campo. Xavier ten unha concesión a 50 anos coa comunidade de Montes, a propietaria dos terreos. Yo en un principio era un poco reacio a contratar una concesión con una comunidad de montes y pues alquilar un espacio, porque digo yo el día de mañana igual no lo tengo, pero la verdad que hablando un poquito lo vimos y es totalmente diferente. La verdad que hay muchos espacios que están como este, que estaban no abandonados pero no están utilizados, que nosotros podemos darle pues una buena utilidad. En este caso la mayor parte de la gente, en este caso del pueblo de Santa Ana, pues estuvieron de acuerdo y les ha gustado el proyecto. Al principio había alguna persona que era un poquito reacia porque no saben lo que es un caballo, solo piensan en el mal olor, pero una vez que se ha montado el club han visto que ni las instalaciones ni los caballos pues que no afectan, ni hay olores, y aparte pues no es una instalación hecha en hormigón. Si os dais cuenta, todo lo hemos montado en madera, todo el cierre de los 30.000 metros cuadrados está todo hecho en madera, y el club hípico está hecho con una teja del país, o sea que cualquier persona que lo vea desde arriba o que venga en coche no va a decir una cosa aquí que desentona, no. Ver los árboles, ves el club y parece que está pues integrado dentro. Cuando salimos con los niños y demás, pues lo que es la utilización del campo, respetamos las rutas de senderismo, las rutas que se usan con bicicletas, y los caballos pues no destrozan. Al revés, de vez en cuando salimos con los niños pues limpiamos algunas zonas, podemos ver pues zonas que a lo mejor hay mucha maleza o zonas que están muy secas para poder avisar y que vengan pues a limpiarlas, y la verdad que yo creo que nosotros somos buenos para el campo y el campo es bueno para nosotros. Repasamos agora algunhas das novas que nos deixou o sector na última semana. O Goberno galego vende a aprobar unha reorganización da estrutura interna de medio rural que conleva un cambio importante, a separación da política de prevención e extinción de lumes e toda a estrategia encamiñada a reordenar o monte, unha bella aspiración do conxunto da cadea de valor da madeira. A fronte da área dos lumes seguirá Tomás Fernández Couto e na Dirección Xeral de Planificación Forestal estará José Luis Chan.
A empresa Ence nega que estivera realizando obras ilegais nas súas instalacións de Pontevedra, afirmación que se fixera desde o Concello pontevedrés tras o incendio declarado a primeira hora do mércores na biofábrica, un lume que non provocou ningún dano persoal e que quedou controlado media hora despois de declararse. Ence asegura nun comunicado que o lume prodúcese durante os traballos realizados para a desmontaxe de equipos obsoletos nas instalacións, o cal non conleva ningún tipo de obra civil. Afirma que as obras respetan escrupulosamente a legislación e que todos os traballos civís estánse comunicando pertinentemente ao Concello. Destaca tamén que na cabina de control ambiental ubicada en Campelo todos os parámetros medidos estiveron dentro da normalidade sen detectarse incidencias.